A area entre a pradeira salobre e a lagoa deixou gravadas as andanzas da fauna desta noite, como aos pezuños deste xabarín. Estes animais deixan unha pegada moi recoñecible. Teñen 4 dedos, cada un coa súa uña modificada, chamada pezuño. Nas pegadas vense claramente os 2 centrais, xa que os outros son máis pequenos e están máis elevados, polo que non sempre os marcan. Tiñan crías. Os rastros da dereita confírmano. As pegadas non só informan de quen é o dono deses pés, tamén nos deixan interpretar o seu comportamento. Por exemplo, se os pezuños están abertos, iso é que estaba correndo, xa que o efecto da presión e de coller impulso provocan a súa apertura. Este parece que ía camiñando. Unha asidua do lugar. Alondra. Tamén pasou por aquí hoxe cedo alguén, e parece que acompañado dun can, o cal está prohibido. Alondra soe marcar os seus 5 dedos, bastante separados entre sí, dándolle forma á pegada como de estrela. As uñas son pequenas e cando as deixan marcadas, danlle forma aos dedos como de bágoas. Sabede que as pegadas das mans son distintas ás dos pés. As mans, que son as patas dianteiras, teñen un lóbulo bastante grande tras a almofada principal, que é inconfundible cando o deixan ben marcado como é neste caso. Os pés non o teñen. Daríase conta esa persoa que camiñaba cedo pola marisma do acontecido aquí pola noite? Probablemente non, pero agora vos xa sabedes o segredo para ollar o pasado.